A valedora do Pobo dá a razón ao BNG de Ribeira ante a queixa presentada en abril polo reiterado incumprimento da Lei de Normalización Lingüística no uso do topónimo. Advirte da ilegalidade do acordo plenario de 1984 que aprobou o uso con V e insta ao Concello a acatar a normativa lingüística vixente nun prazo de 30 días. O valedor do Pobo dalle un ultimátum ao Concello de Ribeira. Estalle dando 30 días para que o goberno local deixe a insumisión das leis e se comprometa a acatar as leis relativas á toponimia e á lingua e cultura galegas. Non pode ser que un concello como o de Ribeira sexa o emblema do incumprimento da legalidade por un capricho persoal que o que nos leva é a ignorancia e tamén a división social de todo o Concello de Ribeira que está promovendo o goberno do PP, non? Nós cremos que se debe rematar con este capricho, pois non ten lógica algunha continuar con el. Entón, o BNG avisamos agora mesmo que non nos van tremer as mans para acatar calquera tipo de decisión, para tomar calquera tipo de decisión, se no prazo dun mes o goberno local non cumpre coa legalidade tal e como lle pide. A pesar de que os nacionalistas non pretenden xudicializar asuntos políticos, aluden á gravidade que supuxo a colocación dos letreiros nas rotondas. Din que estes feitos poderían derivar na inhabilitación do goberno por prevaricación e malversación de fondos públicos. A instalación desas rotondas suporía un delito de prevaricación por incumprimento a sabendas da lei de toponimia, da lei de normalización lingüística, e despois tamén suporía outro delito, que é a malversación de fondos públicos, pois estáse empregando cartos de todos e todas para vulnerar unha lei conscientemente, e polo tanto son dous delitos polos que este goberno podería acabar inhabilitado se se leva o caso á xustiza. Pola súa banda, dende o Executivo din que xa iniciaron os contactos con estudosos da toponimia, como Daniel Bravo Cores ou Xosé María Fernández Pazos, para crear unha comisión que avalíe a evolución histórica do vocablo, tal e como se aprobou en pleno pasado mes de maio. En función do ditame desta comisión, propoñerán unha ou outra variante.